Os xogadores dos equipos infantil Cadete Xuvenil do Boiro de voleibol foron recibidos no Concello para recoñecer o seu bo papel nos campeonatos de España. O Concello de Boiro recibiu os equipos infantil, cadete e juvenil do Boiro Voleibol para recoñecer o seu bo facer nos campeonatos de España aos que acudiron. Os infantís remataron décimos en Soria, os cadetes que foron campións galegos remataron quintos de España na proba celebrada en Castellón e os juvenís conquistaron os campeonatos galego e nacional celebrado en Boiro. O adestrador Adrián Alves afirmou que o papel que desempeñaron os xogadores nos campeonatos nacionais foi posible grazas a un traballo en equipo do club, adestradores, patrocinadores, familias e concello. E nada, creo que a aposta ten que ser seguir traballando así e que o ano que ven poidamos estar aquí de novo. Nada, simplemente gracias a todos e esperamos vervos outra vez. A directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, enxalzou o papel do club á hora de formar non só xogadores, senón tamén persoas. O que fai ao fin e ao cabo o club de Bolboño? Crear persoas con valores, crear persoas que creo que van a facer un pouco mellor. E non me queda outra cousa máis que felicitarvos, evidentemente, a todos os que formades parte dos diferentes equipos, desexarvos moitos máis éxitos, porque os éxitos vosos serán os éxitos nosos, tanto dos que os patrocinadores como das institucións, porque ao fin e ao cabo vos todo ese futuro de Boiro. Moitísimas gracias e de verdade espero vervos dentro de moi pouco aos máis pequenos tamén sendo campeóns de España. Os campeóns de España non nos chegan ainda máis longe. Graciñas. Por parte do Concello de Boiro, o concelleiro de Deportes Marcos Fajardo e o alcalde José Ramón Romero destacaron o potencial do deporte no municipio e aseguraron que seguen a apostar por él. Formamos un equipo, o deporte, en Boiro, sempre requiere sacrificio, non? Eu creo que esta é unha tarde de agradecementos e recoñecementos. Recoñecemento a un clube tan importante como o clube de vóley, por os éxitos acadados, pero máis que os éxitos, porque os éxitos non veñen sin traballo, e polo traballo de tantos anos, de tanta xente, como acabo de dicir, de todos os pais e as nais, que aquí os estades presentes. Por iso que, recoñecemento e agradecemento. Boiro é un potencial tremendo en deporte. Eu creo que hoxe aquí está a máxima expresión do deporte, sin esquecernos do resto das entidades deportivas tan importantes que temos no noso concello, por suerte. É un orgullo ter estes rapaces na máxima categoría do boli, para mí é todo un orgullo. E, bueno, isto non sería posible sin o traballo día a día dos pais, ¿no? Como ben dicía Marga, como ben dicía Marcos Fajardo, concelleiro. Este é un equipo, temos que remar todos para conseguir estes logros dentro do concello, desde as empresas apoiando economicamente, os pais, e como non podía ser menos, estes rapaces que traballan día a día sin traballo, sin sacrificio, pois non poderían conseguir isto, non? Bueno, dentro do concello seguiremos traballando a prol do deporte, porque Boiro e deporte non podía ser de outra maneira, e bueno, e este é gracias a todos vos. O concelleiro de Deportes entregou a distinción ao equipo infantil. O representante de Rotogal, Jorge Fajardo, deu a distinción ao equipo cadete e o alcalde e a directora de Relacións Institucionais de Gealsa entregaron un agasallo individual a cada un dos membros do equipo xuvenil e unha placa conmemorativa.